unha pecilla. Hola, Hola, que tal? buenos días. Buenos días. Vamos a ver. Usted me podría ir indicando o que está facendo ahora mismo? Estou metendo unha peza, este é un peje a douses. Sí. Vaise collendo un dous e outro dous. Así. E se pode ver, poñer aquí a red así máis plano para que se vexa xusto o dibujo que ten a ver como... A ver, puño así por ali. Así. Así. Este é en cuadrado, non? Ai, non, este que é o 2. Ese é dous. Así. Ese é peje. É o 3. E o tres, ahora non o teño. Ai, non o ten a 3. O 2 é un cizá. Sí, exactamente. A ver, Vai en cizá. a ver logo como fai. A ver. Vou para este e despois vou para este. E volvo a ir para este, todo en cizá. Sí. Isto é unha peciña que estamos metendo, faltaba lle aparello, e estamos metendolle unha peciña. E o 3. Sí, o 3. E vai ter. O 3 está por aquí, que metín agora unha. Se encontro, que fixen agora. Aquí está. Isto é a 3. Este é en cuadradito, este é o que eu buscaba, sí. Este é a 3 que é en cuadradito, É un non? cuadradito, exactamente. Ten que ir pensando. Que tipo de agulla usa aquí? Ese como se chama concretamente este tipo de Unha agulla? agulla para atar rede, non ten unha agulla para atar. Pero hai É do diferentes número, tipos, verdad? sí, hai nas de varios tipos, de varios números. Hai a de entrallar, hai a que é máis grande, a de entrallar é o corcho é finiña, que é esta. A ver, Esta é a do corcho. ese é máis grande, verdad? Esta é a da O pedreira. fío este, o hilo este tamén é máis grande, non? Cada unha ten o seu hilo, non? Esta é a da pedreira. Sí. É nos máis grandes tamén, ou máis ou menos? O que? Agullas máis grandes que esas todavía, non? Pode haber algo máis, pero non. Pero pouco máis. Pouco máis. Para este aparello, pouco máis. E despois, E aquí... este tipo de fío é que ten un dos máis delgados tamén, Sí, verdad? é finiño. É de nylon fino. É fuerte, moi fuerte, Sí, non? é fuerte. Nada máis. Este que están aquí, Están. 8 horas, non? Están. Que lle pagan por día ou por Paga- metro Non. de red? Pagan os días que ves pagan e os días que quedas na casa non sempre hai averías. Sí. Estuve unha avería do mar e chamaron. É que se dedican a isto? Sí, somos rederas. Sí. Sí, pagamos Rederas? Sí. Pagamos Son un autónomas, non? autónomo. E listo. Bueno, É pouco máis. hoxe teño moi bo día, non? Hoxe está un día precioso. Hoxe un día... É un día que chove, onde fan este traballo? Si ten a pura rede, aquí, donde estamos. Poñemos unha roupa de augas e traballamos así aquí. Sí, E se non ten a pura rede, vamos para un galpón. sí, no interior, verdad? Sí, Porque... exactamente. E cantas señoras vos dedicades aquí a facer isto? Cantas señoras hai? E aquí nós somos 5, pero hai máis grupos. Noutro grupo hai tamén 5 ou 6 máis. Pois ainda hai outro grupo tamén que serán 6 ou 7. Ajá. Cada unhas ten uns barcos. Hai, o sea que cada barco ten, por decirlo de alguna maneira, ten as súas Sí, A cada súa- barco ten as súas redeiras. redeiras, non? Sí. Bueno, hai redes moito máis fuertes que estas tamén, non? Sí. Pero o traballo, o sistema é o mesmo, verdad? Sí, é o mismo. A forma de facelo é igual. Sería unha agulla máis grande, non é? Exactamente. E pois hai agullas máis ou hai redes máis gordas, depende tamén o que sea. Sí, sí. O cabeceiro teñen que ser máis gordas. Bueno, De nada. pois vale, pois moitas gracias, Nada. por permitirme gravar o vídeo este tan de cerca. Vale. Veña, Venga, gracias a ti. Chao. Chao.